chamareite, pero non tiñas cobertura. Non é iso, teño un problema moi grande. E logo, que che pasou? Que caíme o móvil ao baño e meus pais non queren comprarme outro. E ti, que vas facer nas vacacións? Eu, pois vou visitar a miña avoa. Pois se pachara como a min. Nós vamos a pasar na casa da miña avoa e ali non hai penas cobertura. E logo, que pasou? Pois mira, un día fomos e chegamos e esquecín de saudar a familia buscando cobertura. E xa sabes, todos os textos ao lixo, as fotos, e case quedo sen mozo. Madre mía, é que a familia e o móvil non son cosas compatibles. Non. Pois eu, cando vou de viaxe, a miña nai deixeme o xeonllo todo negro. E logo, non será pa tanto. Sí que sí. Eu non me escoito cos meus cascos e veña, dalle que te pego no xeonllo. Ai. Pois ti, entonces, como fas pa iso? Pois eu vou ir á casa da miña avoa, xa che contei. E ti, quero preguntarche eu, ti a onde vas nas vacacións? Pois mira, nas vacacións de verán vou a ver ao meu pai aos Estados Unidos. Xa estará farto de sacar fotos tamén. Como me coñeces? Sí, xa che coñezo, sí. O ano pasado era todo o Instagram de Nerea, cancelo New York City, cancelo hamburguesa, cancelo Estatua da Verdade. Dani, que che parece se sacamos un selfie con toda esta xente? Paréceme ben. Vamos. Sonreíde, por favor. Cancelo a xente o vale. Cancelo os profes de galego van nos invitar a merendar. Cancelo non pagamos nós. Cancelo os profes o vale. E hasta aquí.